A xunta de persoal do Hospital do Salnés está farta do trato que está a recibir por parte da directora de Recursos Humanos e do director de Enfermería do centro. Os representantes aseguran que estes cargos levan meses ignorando as súas peticións e actuando de forma unilateral. Cansados da situación, piden ao xerente que os cese dos seus postos. Pois que nos impoñen todas as cousas e non negocian, xa estamos cansados e, desde logo, lle solicitamos a xerencia que cese a directora de Recursos Humanos e que cese o director de Enfermería. Que, desde logo, esta atitude que teñen, tanto de non negociar como de non proporcionarnos a información que solicitamos coa dilixencia adecuada, que non o vamos a permitir máis. Os representantes aseguran que os dous cargos citados non mostraron ningunha intención de solucionar os seus problemas, de chegar a acordos, nin de colaborar con eles. Un dos últimos motivos de conflito veu pola incorporación das novas enfermeiras. Vanse incorporar 18 enfermeiras. Que pedimos nós? Pois que seamos xustos, esas enfermeiras teñen unha nota pola que aprobaron a oposición, que elixan por esa nota, entre os postos que hai, non? No hospital vacantes, por ese orden. Se piden cousas que non teñen que ver cos cartos, van a vir as 18, pois non. Que queremos se poñera quen quero donde quero. Eso non é xusto. Dende o persoal tamén critican a falta de información que reciben en relación a COVID-19. Nos lle pedimos copias de todos os contratos COVID, non? Para saber cantos fixeran a quen e en que condicións, posto que non seguían a lista de contratación esos contratos, e se nos contestan que en cantos postos están ocupados por profesionais vinculados por este motivo, indicar que exercen as funcións propias da súa categoría. Pero ni nos dá os contratos, ni qué, ni cómo, ni cuándo, ni cantos. Por todo isto, dende a Xunta de Persoal consideran que a xerencia os menospreza. Somos iguales que Pontevedra. Somos tan representantes dos traballadores como os da Xunta de Persoal de Pontevedra. Coa Xunta de Personal de Pontevedra se reúnen, non unha vez, sino varias veces o mes, porque se reúnen coa Comisión de Primaria e a de Especializada, e aquí solo admiten reunirse coa Xunta de Personal unha vez cada dous meses. Dende a Xunta de Persoal agardan agora a decisión que tome o xerente. Segundo a súa decisión, estudarán as medidas a tomar no futuro.